do Centro de Investigacións Tecnolóxicas. El dinos que, dende logo, a perigosidade está aí. Por qué? Porque a intelixencia artificial xa nos fai dubidar de absolutamente todo, e non só iso, e que tamén dá lugar a desinformación e tamén, pois, nalgúna maneira, frena o desenrolo cognitivo dos adolescentes no día de hoxe. Hoxe saímos á rúa para falar dos alcances da inteligencia artificial. وأيضا إذا كنا قادرين أم لا على تمييز ما تم إنشاؤه بواسطة الذكاء الاصطناعي وما هو حقيقي. أطرح عليكم التحدي، هل سنكون قادرين على التمييز بينهم؟ Aí é mesmo quen de facernos falar un idioma do que non sabemos ningunha soa palabra respectando a nosa voz orixinal. Así que, visto isto, seremos quen de distinguir o que é a realidade do que é inteligencia artificial? Proteger ao neno, non? Sí. Claro. E que lle parece a usted? Bueno, ese é un montaje, non é normal, non. Pensa usted que non é real? No. Sí, Usted que lle parece que se nos está indo un pouquiño das mans o da inteligencia artificial? en algunhas cousas, sí. Sí. Sí, porque nesto te poden engañar facilmente, non? Como podemos facer para identificar o que é real e o que non o é dentro da internet? Bueno, cada vez é máis difícil, pero para eso sempre é importante aplicar razonamento crítico, un cuestionamento permanente de aquelo que estamos recibindo. Os dous atentos, Doulle o play. Dentro do jabalí. Pola ventana. Sí. Vedes algo raro neste vídeo? É mentira? Yo creo que sí que es mentira. Entón, como fixeron ese vídeo? Temos que desconfiar daquelo que hai que facer xa de forma inmediata, non? É dicir, asinar un contrato, tomar unha decisión, darlle un clic rapidamente a algo. Temos que desconfiar ante calquera situación porque ven a información a través dunha canle que non é a usual, porque nos piden uns datos que son persoais ou permiten acceso a recursos críticos nosos, unha conta bancaria, o noso DNI, etc. Bueno, en serio. Bueno, estou vendo que un can ca mangueira está regando. Bueno, todo é adiestramento, non sei. Crees que é un vídeo real? Estou aquí pola Coruña coa miña vaca. Ai, quita a vaca de paseo, non? Que sea polo tema das galiñas ou non sei. Pensas que este vídeo é real ou ves algo raro? A ver, real, penso que non. Custache diferenciar o que é real do que pode ser IA? Sí. Si engañar te pueden engañar, claro. Los ves están tan bien hechos. Moitas veces non é que teñamos que desenvolver nova legislación ou un marco normativo ex novo para este tipo de delitos, xa existe.